Pontes é un concello especial. É un concello dos poucos que ten nome e apelidos. Pero a súa historia non responde só a un nome ou a un home. A súa historia construen a cada día homes e mulleres que traballan, que se levantan, que loitan. As Pontes non é de ninguén, é de todas. As Pontes non é terra de promesas, de depresión, de conformismo, da pena. As Pontes é unha terra de loita, de traballo, de oportunidades e con potencial. A historia dos Pontes non está escrita. As Pontes ten un comezo, pero non ten un final. A historia das Pontes escribímola todas. E o seguinte capítulo pide cambio, porque xa está ben de ter un só protagonista gris. Damos un paso adiante, porque merecemos máis. Un cambio para a transición xusta, un cambio para ser a vila dos cuidados, un cambio para ser a vila da industria, a vila do emprego, un cambio para atender unha ponte co rural, coa infancia, coas familias, un cambio para que a mocidade conte, un cambio para ser a terra de oportunidades que algún día fomos, un cambio para ter un futuro aquí, un cambio para recuperarmos o orgullo de sermos das Pontes. E o cambio ten nome e apelidos, como as Pontes. O cambio es ti. O 28 de maio empeza o cambio. O 28 de maio, venega.